Encontrámonos no medio das dunas secundarias. A medida que nos achegamos ao mar, as condicións ambientais volvense máis complicadas para a supervivencia de todos os seres vivos. E iso, lóxicamente, tamén inclúe as plantas. Aquí, o incremento dos efectos deses factores abióticos dos que levamos falando continuamente nesta viaxe é máis marcado que nas dunas terciarias. E cobra especial relevancia a forza do vento, que xa non permite apenas a presenza dos musgos e liques que viamos nesas dunas. Agora, o vento move con maior facilidade a area, facendo que este sexa un medio máis inestable, o que dificulta a colonización por parte da vegetación. Estas dunas, ademais de secundarias, tamén se chaman móviles, polo que acabamos de comentar, e incluso brancas, porque o tapiz de vegetación é moi discontinuo e podemos observar calvas de area.